Serve para obxectos perdidos, mascotas perdidas ou encontros perdidos. Claro, a xente que non se confunda porque hoxe en día, cas aplicacións estas de ligar, non é unha aplicación de ligar, pero tamén vale. Pero é como super respetuosa, porque ninguén che pode escribir a ti directamente se ti non queres. Solo atopas esa mensaxe se ti tamén a estás buscando. Podo verte pasar pola rúa e quedarme enamorado e poñer xuntas en Fisterra porque non tes ningún tipo de interés, porque non che pasou nada, non tes ningún motivo para entrar na aplicación. Sería super curioso que eu vira un tío pasar por un sitio, non? El me vira a min, non? Tipo película, non? De repente baja e cando baja mira hacia atrás e hace un gesto e se cerras así a porta do ascensor e non volves a ver. E hace un gesto de que pena que non te hayas atrevido. Pero ahora... Consultas e xa está solucionado. Claro, pero ves, a min eso me gusta porque ao final son cousas novedosas e tal, pero creo que con todas estas aplicacións e tal, estáse perdendo o de conocer xente e ligar cara a cara. A xente agora non conoce xente cara a cara. Se a utilizamos, que vale para moitas cousas, pero se a utilizamos para el ligoteo, xa viste esa persona antes. Houbo ese feeling antes, houbo esa mirada antes. Houbo ese contacto. Porque hoxe en día, hoxe en día non se pode facer eso porque todo é... Sí, me está acosando, me está... Sí, eu creo moito do no destino e se é de pasar algo, vai a pasar.